Moi ben, bueno, vamos a empezar o pleno. Moi bo día a todos. O motivo de convocar este pleno extraordinario era para resolver un expediente de reconocimiento de expedientes de intervención. O pleno convocouse, polo tanto, sin estar informados estes expedientes, sin pasar pola comisión. A comisión pasaron esta mañán pasaron por Comisión de Facenda e entendemos que é necesario a ratificación da inclusión, a votación para a inclusión da orden do día. De cada uno, alcalde, sí. E se hai algo ao respecto, se non damos por feito que se inclúen para poder entrar no debate dos temas. Pasamos a... Xa está. Vale, Rosa, bo día. Ala, bo día. Bueno, entón, o primeiro punto, o expediente, a secretaria dá conta do acordo da Comisión de Facenda desta mañán. Paula. Muchas gracias, buenos días. Gracias, alcalde. Primero de los puntos incluidos en el orden del día, expediente 3142 de 2020, relacionado co expediente 3114-2020, modificación de crédito 36-2020, suplemento de crédito financiado con remanente de tesorería para gastos xerais. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión extraordinaria realizada con data 3 de novembro de 2020, adoptando ese ditame e seguindo coas indicacións da alcaldía de xeito extractado. Non substitándose debate ningún, a comisión en votación ordinaria e por 10 votos a favor dos membros presentes telemáticamente dictaminou favorablemente o asunto propoñendo ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola intervención municipal con relación á modificación orzamentaria número 36/2020 con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 19 emitidas por importe total de 420.025,67 euros que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Segundo, aprobar a modificación orzamentaria número 36/2020 mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería para gastos xerais nos conceptos e contías que figuran na memoria da alcaldía por importe total de 420.025,67. Terceiro, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Cuarto, aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón, publicada no Boletín Oficial da provincia tal como corresponde a aprobación definitiva, se proceda á aprobación a maior brevidade posible mediante acordo da Xunta de Goberno Local das facturas que forman parte da relación número 19 obrante no expediente por importe total de 420.025,67 euros, unha vez o pleno levante o informe de reparo emitido con relación ás mesmas ao entender que coa modificación orzamentaria que se propón existe crédito suficiente e adecuado para proceder á súa aprobación. Gracias, alcalde. Gracias, Paula. Bueno, o concelleiro de Facenda. Sí, bueno, expliquei pola mañán, volvo a explicalo así rapidamente, o motivo da convocatoria do pleno e é que coa suspensión das leis fiscais que regulaban o gasto nas entidades locais, pois por política financiera, a Dirección Xeral de Política Financiera da Xunta de Galicia se nos comunicou a semana pasada pois a suspensión tamén, ou máis que suspensión, que quedaba sin efecto o plan económico financiero que habíamos aprobado hai uns meses e que nos bloqueaban dos remanentes do ano pasado pois un importe de 670.000 euros. Ante a posibilidade de poder dispoñer deste crédito, o que se levan a cabo son dúas modificacións de crédito para aprobar facturas correspondentes ao ano 2020. O motivo da presa era que, como isto ten que publicarse no boletín, que pode tardar uns 15 días, e despois ten unha exposición pública de un mes para poder executar estes
estes créditos para poder utilizalos dentro deste ano, pois vamos xa moi limitados de tempo. Polo tanto, bueno, entro a explicar o que é o contido destas modificacións presupuestarias. A primeira delas é un suplemento de crédito de partidas que existían no orzamento que quedaron sin crédito e que ten un importe de 420.000 euros, co cal se van a pagar facturas, como dixen antes, correspondes a este ano. No acordo, o que se propón é levantar o reparo que facía a interventora municipal para que tiñan as facturas que se van a aprobar. O segundo dos acordos é aprobar o suplemento de crédito por 420.000 euros que se financia co remanente do exercicio 2019 e, por último, xa pois publicar durante o mes este acordo e aprobar na Xunta Local de Goberno pois as facturas para poder pagalas. A relación de facturas pois figura no expediente, é bastante larga, e tamén na memoria figura, pois digamos que agrupadas por distintas aplicacións a relación de todas elas que non vou a ler porque é bastante larga. Moi ben. Algunha cuestión sobre isto? Sí, gracias, Xulio. Entón, abrimos un turno de intervención. Se os portavoces dos grupos queren engadir ou dar a súa opinión. Silvia. Sí. Sí. Bueno, pues eso, acabamos de tratalo tamén na Comisión de Facenda Extraordinaria e acaba de explicalo Xulio, que se trata de dous expedientes de modificación de crédito moi semellantes, ambos empregando o remanente líquido de tesourería que resultou da liquidación do exercicio 2019. Este expediente que tratamos agora de suplemento de crédito é o seguinte na modalidade de crédito extraordinario, pero bueno, para proceder a dotar de crédito as aplicacións que veñen recollidas na proposta e poder proceder a aprobar as dúas relacións de facturas de investimentos e de gastos xa realizados neste exercicio 2019 para as que non había crédito suficiente nas partidas correspondentes. Xa sabemos que este 2020 foi atípico, foi un ano imprevisible para a planificación do gasto, bueno, é necesario acometer foi necesario levar a cabo determinadas actuacións polas circunstancias inesperadas que foron requerindo sucesivas modificacións co fin de reestruturar as contas municipais e poder adaptalas a todas as eventualidades e os gastos extraordinarios que foron xurdindo este ano. Xunto con necesidades habituais que van xurdindo ano tras ano de reposición de infraestructura, reparacións, mantemento de distintas instalacións, centros escolares ou pavimentacións de estradas e de viais, pois houbo que engadirlle os gastos directamente causados pola pandemia do COVID que non podíamos prever nin contemplar cando se elaborou este orzamento actual. Gastos de diverso tipo, de produtos e servicios de desinfección, de mobiliario para permitir a atención presencial nas dependencias municipais, melloras nos equipos informáticos para poder permitir a modalidade do traballo telemático, paneis informativos, etc. Xunto con isto, gastos tamén derivados da convocatoria das eleccións autonómicas, que foi necesario tamén acometer obras de acondicionamento para preparar os locais electorais e adaptalos á normativa de prevención dos contagios. Houve moitos gastos extra, moitos deles tamén excedendo as competencias propias municipais que tivemos que acometer os concellos neste ano, que foi, como decía, fora do normal, e por isto mesmo o Congreso dos Deputados aprobou esta suspensión da que falaba Xulio, a suspensión das reglas fiscais tanto para este ano como para o ano 2021 por esta situación de emerxencia extraordinaria derivada da pandemia do coronavirus coa que quedan en suspenso os límites de déficit e o volumen da débeda que, polo tanto, permite empregar este remanente do ano pasado como recurso para
para financiar estas modificacións orzamentarias e que deixa sin efecto, como decía tamén Xulio, o plan económico financiero que tiñamos aprobado e que queda sen efecto. Así que o que se trae para a aprobación son estas dúas modificacións, este expediente e o que trataremos a continuación, para darlle encaixe a estas dúas relacións de facturas para as que non había disponibilidade orzamentaria nas partidas e eso, para dotar de crédito as partidas. Gracias, Silvia. Polo Partido Socialista, Gregorio. Sí, bueno, eu creo que está prácticamente todo dito. Simplemente, bueno, decir que quedan os pagos ao día, é dicir, quedan cubertos hasta o 31 de outubro, co cual, bueno, entendemos que ao poder facer uso do remanente do ano 2019 nos permite, pois, abordar aquelas facturas que quedaban pendientes. En calquer caso, bueno, pois, xa foi dictaminado na Comisión de Facenda, por lo tanto, estamos completamente de acordo e creo que está sobradamente explicado cal é o contido das facturas que se levan a cabo. Gracias, Gregorio. Polo Partido Popular. Sí, alcalde, bons días. Nada, xa me escoita? Sí, escoitas, sí. Nada, nos como xa fixemos na Comisión de Facenda, desde o Grupo Popular apoiamos esta modificación de crédito porque entendemos que o facemos para que os proveedores cobren canto antes e máis, bueno, pois nos momentos nos que estamos a pasar, momentos duros, sobre todo para determinados sectores, e por eso, bueno, pues apoiamos tanto esta modificación como a seguinte. Simplemente por finalizar, decir que, bueno, que non ten que ser unha novidade que teñamos as cousas ao día e que non ten que ser unha novidade pagar estas facturas, senón que é unha obrigación para a nosa parte. E por eso, pois, apoiamos estes dous modificacións de crédito. Grazas, alcalde. Gracias. Vamos a proceder neste momento entón a votación, se non hai unha outra aclaración. O acordo da Comisión entendo que foi por unanimidade, entonces, se vos parece, se asentimos que estamos a favor do acordo, estamos a favor. Moi ben. Pasamos ao seguinte punto. Gracias, alcalde. El punto número 2 da orde do día correspóndese co expediente 3140-2020 relacionado co previo 3115-2020, modificación de crédito 37-2020, crédito extraordinario financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Ben. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión extraordinaria realizada con data 3 de novembro de 2020, adoptándose ditame do que se dá lectura extractada. Non subsitándose debate ningún a comisión en votación ordinaria por 10 votos a favor, 2 membros presentes telemáticamente, sendo 11 o seu número total de membros, ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar o reparo emitido pola intervención municipal con relación á modificación orzamentaria número 37/2020 con relación ás facturas emitidas, relación de facturas número 40 emitida por importe total de 32.489,72 euros, que se pretenden aprobar coa realización da modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario financiado con remanente de tesourería para gastos xerais. Segundo, aprobar a modificación orzamentaria número 37/2020 mediante crédito extraordinario financiado con remanente de tesourería para gastos xerais nos conceptos e contías que figuran na memoria da Alcaldía por importe total de 32.489,72 euros. Terceiro, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. E cuarto, aprobada definitivamente a modificación orzamentaria que se propón, publicada no Boletín Oficial da provincia tal como corresponde á aprobación definitiva, se proceda á aprobación a maior brevidade posible mediante acordo da Xunta de Goberno Local das facturas que forman parte da relación número 40
obrante no expediente por importe total de 32.489,72 euros, unha vez o Pleno levante o informe de reparo emitido con relación ás mesmas ao entender que, coa modificación orzamentaria que se propón, existe crédito suficiente e adecuado para proceder á súa aprobación. Gracias, alcalde. Bueno, abrimos o turno ao Concelleiro de Facenda, Xulio. Sí, bueno, é un expediente moi parecido ao anterior. O anterior era un suplemento de crédito para partidas que se existían no orzamento. En este caso é un crédito extraordinario para financiar aplicacións que non tiñan partida inicialmente no orzamento. O importe total das facturas que se pretenden recoñecer e aprobar son 32.489 euros. E no expediente o que hai que facer é aprobar o levantamento do reparo que fai a intervención municipal a estas facturas, a aprobación deste crédito extraordinario que se financia co remanente de tesorería do ano 2019 e, por último, pois xa aprobar as facturas e proceder á súa liquidación unha vez que estén en exposición pública. Gracias, Xulio. Abrimos turno de intervención. Silvia. Sí, pois como decíamos antes, que é un expediente moi semellante ao anterior, tamén empregando o remanente da liquidación do 2019, esta vez coa modalidade de crédito extraordinario, como acaba de explicar o Concelleiro de Facenda, o procedimento para aprobarlo e, sobre todo, coa intención tamén de darlle a maior axilidade á aprobación das facturas e poder aboar os seus importes aos terceiros que realizaron estes traballos. Gracias, Silvia. Gregorio. Sí, no mesmo sentido, é dicir, foi dictaminado na Comisión de Facenda favorablemente, se trata de pagar facturas con cargo ao remanente de 2019, polo tanto estamos a favor. Por parte do Popular. Sí, alcalde, o mesmo que na intervención anterior, nos apoiamos esta modificación tal como apoiamos a anterior, xa que entendemos que, neste caso, os contratistas, os proveedores que fixeron estes traballos teñen que cobrar canto antes e máis na situación de crise económica sanitaria que estamos a vivir. Por lo tanto, votaremos a favor deste punto, como tamén o fixemos anterior. Moi ben, moitas gracias. Entendo que a comisión foi por unanimidade, o pleno acorda isto por unanimidade, estamos de acordo. Votación. Todos de acordo. Ben, pasamos ao seguinte. Hai un ruido aí. Grazas, alcalde. Sí. Seguinte expediente incluído na orde do día da sesión extraordinaria do Pleno, expediente 3137/2020, proposta de modificación do anexo de subvencións orzamento 2020, expediente elevado igualmente á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión extraordinaria realizada con data 3 de novembro de 2020, do que se dá a lectura extractada do seguinte xeito. Non substitándose debate ninguna, a comisión en votación ordinaria polos 10 votos a favor dos membros presentes telematicamente sendo 11 o seu número legal de membros ditaminou favorablemente o asunto propoñendo ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, modificar o beneficiario da seguinte subvención nominativa prevista. O beneficiario inicial ACD Campelo e o beneficiario proposto sería Taekwondo Meis Sport. A finalidade, deporte base taekwondo e o importe 2.700 euros. E segundo, proceder aos trámites de publicidade previstos para a aprobación do orzamento nos artigos 168 e seguintes do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Moi ben. Gracias. A Concelleira de Deportes, que entendo que é unha proposta da Concelleira de Deportes, aínda que pasou pola Comisión de Facendas, se quere explicala. Sí, Marga. Bo día, alcalde. Sí, efectivamente, pasou pola Comisión de Facenda. Nada, simplemente explicar unha modificación de cambio de destinatario na finalidade da subvención e unha solicitude
a petición dos clubes, e, bueno, un pouco provocada pois, por todo este parón da pandemia, o cal pois, non axudou a, bueno, pois, neste caso as entidades deportivas a poder tramitar e xustificar o acceso á subvención e, bueno, simplemente se vai a facer un cambio no destinatario, non vai a provocar ninguna modificación na actividade, pero que consideramos que con esta modificación, bueno, pois vamos a permitir e axudar a que poidan acceder á subvención, en base tamén á petición dos clubes. Nada máis, tivo acordo unánime da Comisión de Facenda e, bueno, simplemente unha modificación a eses efectos e, ademais, creo que a secretaria xa compartiu a petición con todos os membros da corporación. Moi ben, gracias. Se algún grupo quere intervir no seu turno, Silvia. Sí, bueno, tratámoslo tamén en Facenda e outra dos cambios que hai que facer derivados un pouco de todas as eventualidades causadas polo estado de alarma e pola pandemia, ben referendada por un escrito de ambos os dous clubs que están implicados e tratase eso de cambiar o destinatario que percibirá esta subvención, un club polo outro que foi o que estivo prestando ese servicio e estamos de acordo coa aprobación. Sí, gracias, Silvia. Algún grupo máis, Gregorio? Sí, no mesmo sentido, estamos a favor da modificación do destinatario, xa é unha subvención comprometida con anterioridade, polo tanto non se altera nada que non estuvera previsto, simplemente un facilitar que a subvención chega ao club, nada máis. Bien, Grupo Popular, Partido Popular. Sí, nos mantemos o mesmo voto que na comisión. Entendemos que estamos vivindo uns momentos complexos e complicados, tamén e moito máis seguramente para os propios colectivos. Desde aquí, todo o que se poida axudar aos colectivos e todo o que poida ser axilizarlles as axudas e que contribúa a ir intentando aguantar nestes momentos complicados, pois o vamos a apoiar. Vale, ben, gracias. Tenemos que queda aprobado. Votación. Votos a favor, estamos todos a favor. Bien, queda aprobado entón este punto. E chegado a este momento, o orden do día, o pleno está rematado. Os asuntos que había están tramitados, un pleno extraordinario. Damos por finalizado o pleno. Moi bo día a todos de novo e gracias por a vosa asistencia. Moitas gracias. Moitas gracias. Bo día. Bo día, hasta logo. Buenos días, hasta logo. Hasta logo, chao. Hasta logo.